Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Manuel Blanco Villar é un dos persoeiros que dentro e fora do grupo cultural Nós, a xente do redor, é un puntal básico tanto para o propio grupo como para a cultura e a etnografía galega en xeral. Son moitos os libros da súa autoría que se levan publicados. E o seu emprendemento en as citadas cuestións supera o esforzo de calquer ser humano normal. O feito por este incansable traballador da cultura é algo que recordarán as xeracións de galegos que nos sigan na loita por esta fermosa terra. Hoxe quero poñer voz ás reflexións deste positivo persoeiro que no número 16 da nosa revista regálanos co preocupante título de Reflexión sobre a Intelixencia Artificial e as súas consecuencias para a humanidade, contándonos os pros e contras deste preocupante avance tecnolóxico. De Manuel Blanco Villar, Reflexións sobre a intelixencia artificial e as súas consecuencias para a humanidade. A intelixencia artificial é unha disciplina dentro da informática formada pola combinación de algoritmos e modelos matemáticos consistentes en procesar enormes cantidades de datos para crear máquinas que realicen tarefas imitando a intelixencia humana, aprendizaxe, razoamentos e percepción, tomando decisións basadas en patróns establecidos a través da aprendizaxe automática, que mellora en función da información recopilada e suministrada ao sistema. Existen sistemas de inteligencia artificial que pensan como os humanos, outros que actúan como os humanos e outros que pensan e actúan de xeito racional. Na busca de maxinar a eficiencia e a precisión das súas decisións, sen ter en consideración o comportamento humano. O uso masivo da inteligencia artificial supera un feixe de ventaxas que van dende a racionalización, o aforro de tempo, a eliminación de prexuicios fortuitos ou voluntarios, ata a automatización de tarefas monótonas e repetitivas, mellorando a optimización de multitude de aspectos tanto na vida laboral como privada das persoas, como son a automatización de múltiples procesos, aportar unha maior precisión ca do ser humano, reducción de erros humanos, potencia da creatividade, axilización da toma de decisións, avances no sector da saúde, análisis dos erros de seguridade, personalización das ofertas comerciais, as dificultades de acceso a datos persoais e confidenciais. Por outra banda, tamén presenta numerosos riscos e inconvenientes, entre os que podemos destacar o elevado custo da súa implantación, a posible perda de postos de traballo das persoas, xerando un impacto negativo na economía, a falla de emoción da creatividade propia do ser humano. Os algoritmos da intelixencia artificial poden estar baseados en datos erróneos, incompletos ou non representativos. Tamén existe o peligro de que a inteligencia artificial poda ser utilizada para os fins malintencionados como a guerra cibernética
ou a manipulación da opinión pública. Plantexa unha serie de preocupacións éticas como a privacidade e a seguridade e a responsabilidade. Grazas, Manuel Blanco Villar. Podedes seguir lendo ca revista número 16 nas más este interesantísimo artigo do noso compañeiro Manuel Blanco.